O Concello de Marín confirmou a peor das noticias. En Venezuela foron localizados e identificados os corpos dos membros da familia veciña da vila que viaxara a La Guaira de vacacións. Desapareceran no mes de xuño nos terremotos que arrasaron o país. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta triste nova antes titulares. Nova xornada de folga no sector do comercio. A CIGA convoca un paro para o vindeiro sábado 15 de agosto para reclamar melloras laborais. Diego Calvo supervisou no Porto do Son as obras de ampliación do complexo deportivo. A Xunta financia o 50% da actuación. Xa está en marcha a Expoferta, a feira de oportunidades de zona aberta en Vilagarcía cumpre 20 anos e faino cunha nova edición con 13 expositores do comercio local. O comercio local de Pontevedra bota mando triatlón para promocionarse. O Centro Comercial Urbano Zona Monumental impulsa unha xincana urbana con nome o Gran Triatlón do Comercio. Boiro inaugurou o seu mercado Castrexo, conta con máis de medio cento de postos de artesanía, gastronomía e produtos variados. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos as noticias que chegaron de Venezuela sobre a familia veciña de Marín que desaparecera nos terremotos do mes de xuño. Triste nova que nos chega dende Marín. O Concello confirmou hoxe de xeito oficial o falecemento da familia veciña da vila que desaparecera o pasado mes de xuño nos terremotos de Venezuela. Os corpos de Lía, Ulises, Adela e Josvani foron localizados e identificados. Os 4 que levaban anos vivindo en Marín foran de vacacións para visitar os seus familiares ou rematar o curso escolar. Estaban aloxados na rexión de La Guaira, unha das máis afectadas polos terremotos. Dende o Concello de Marín trasladaron o seu pésame aos seus seres queridos. Tamén a comunidade educativa do Colexio La Inmaculada, o que asistían os dous pequenos, e o Club de Hockey de Marín, entidade que fora impulsada por Adela e Josvani. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O igual que moitos concellos da zona, Rianxo está a rexistrar tamén problemas co abastecemento de auga durante os meses de verán. O Concello fai un chamamento para moderar o consumo mediante un uso responsable e non descarta ter que adoptar medidas restritivas no futuro. O Concello de Rianxo anima a cidadanía a facer un uso responsable da auga para reducir o alto consumo que se rexistra durante os meses de verán e que obriga a recorrer a captacións alleas máis aló dos recursos propios. Chamar o consumo responsable temos que facer todo o ano, non? Que chova máis ou menos non implica que podamos deixar as villas abertas ou que fajamos un gasto imprudente dos recursos, non? En todo caso, levamos unhas semanas xa sin precipitacións, dá a impresión de que vamos a continuar aínda bastantes máis semanas e, por tanto, bueno, todos os consellos nos vemos na obriga de ir tomando medidas e facer eses chamamentos públicos na medida posible, pois, minorar o consumo de auga, non? No noso caso particular, nos temos recursos propios ou empregamos recursos propios, tanto a captación do río como as captacións que temos en Tarajoña, que prácticamente todo o ano son suficientes para dar conta do consumo que hai. Porén, durante este época do ano, tanto porque estes recursos minoran como porque tamén a población é maior en Rianxo, pois non é posible, non? Dar sustento cos nosos propios recursos e temos que tirar dos recursos alleos. Estamos vendo que xa nos últimos anos isto acontece cada vez antes e necesitamos eses recursos extraordinarios cada vez máis tempo.
e por tanto nos próximos días seguramente teñamos xa que recurrir a eles. Xa temos todo preparado para que así sea, e en paralelo que temos que facer ese chamamento a reducir os consumos na medida do posible. Dende o Executivo están a estudar tamén a aplicación de medidas que impliquen certas restriccións, como regos, baldeos ou mesmo uso das duchas nas praias e fontes. No noso caso, además dese chamamento que imos ir facendo nos próximos días, xa levamos reducido na medida posible algúns consumos no que ten que ver con rego de xardíns, no que ten que ver con baldeos, pois reducir ao que entendemos mínimo imprescindible. Se cadra teremos que reducir ao cero, pois tamén o teremos que facer, e o que faremos nas próximas semanas, vinculado tamén a este cambio do recurso, pois será tamén prescindir outro tipo de gastos, como poden ser as duchas nas praias, fontes, etc. Nesta mesma liña, o Concello de Ribeira vende anunciar unha serie de restricións no uso da auga potable da rede municipal. O alto consumo unido á escaseza de precipitacións implicou a adopción de medidas a nivel municipal como o corte do subministro das duchas das praias ou a redución do regadío de zonas verdes. Con respecto ás recomendacións que se lle fan á cidadanía, aconsellaselle evitar as horas de maior evaporación pro rego de xardíns e queda prohibido encher piscinas. Instan tamén a veciñanza a revisar posibles fugas e moderar o consumo para garantir o funcionamento da rede de abastecemento. Nova xornada de folga no comercio galego. A CIGA convoca un novo paro pro vindeiro sábado 15 de agosto. O sindicato denuncia que se trata dun dos sectores con maior precariedade laboral. Explica que os cambios estruturais provocados, entre outros factores, polo incremento do comercio electrónico están a ser utilizados polas empresas para deteriorar progresivamente, din, as condicións de traballo, reducindo cadros de persoal e incrementando a carga laboral sobre os equipos existentes. A CIGA Servizos advirte de que se trata dun sector altamente feminizado, cunha elevada porcentaxe de contratación a tempo parcial e con serias dificultades para a conciliación da vida laboral e familiar. Denuncia que moitas empresas se impoñen quendas partidas e o traballo en domingos e festivos, autorizados pola Xunta de Galicia sen compensacións. Tamén alerta do que considera un ataque á negociación colectiva en Galicia a través da apertura de mesas estatais en Madrid, que asegura reducen dereitos conquistados nos convenios provinciais galegos e limitan a capacidade de negociación propia. Ademais da folga do día 15, o sindicato convocou hoxe concentracións en 6 cidades galegas, entre elas Vilagarcía. Estamos aquí porque non hai necesidade de traballar festivos e domingos, e se é así, que sexa voluntario con compensación. Agora mesmo estamos sufrindo represións polo feito que do 15 de agosto facemos folga. O 15 de agosto é festivo. E temos a preocupación de que sinta preferente aquí en Vilagarcía, xa que o 15 é festivo nacional e o 16 festivo local. Non nos queda máis remedio que volver a insistir ás patronales do sector para que tome nota desta reivindicación social das traballadoras e traballadores deste sector e animar tamén aos compañeros e compañeras que secunden masivamente a folga para este sábado día 15, a pesar das presións que están ejercendo as grandes áreas hacia os traballadores, non? Donde están pois con amenazas de despidos, con amenazas de cambiarlles de posto de traballo, con diversas presións que se están vendo sometidas para que non se consiga pois que a convocatoria de folga sea un éxito, non? O conselleiro de Presidencia visitaba esta mañá o Porto do Son para coñecer o avance das obras do complexo deportivo da Tarela. Esta primeira fase permitirá a ampliación do ximnasio e a creación dunha nova área de aparcamento. A reforma do complexo deportivo da Tarela no Porto do Son suporá unha notable mellora na instalación. Nesta primeira fase estáse a ampliar o actual módulo da piscina do ximnasio, así como a construir un aparcadoiro exterior. Está haciendo en esta primera fase sería la zona de aparcamiento, que va a articular el futuro pabellón y la piscina, ¿no? La piscina, aquí tampoco se ve la ampliación, es una ampliación que estamos en este volumen, que amplía a ambos lados y hacia el frente, y generamos una sala justo debajo de esta planta, ¿no? Vamos a triplicar casi la superficie del gimnasio, y aparcamiento pues son como 80 y pico plazas aproximadamente.
A actuación cun orzamento próximo aos 800.000 euros conta co financiamento da Xunta de Galicia, que achega o 50% do total, grazas a unha subvención para proxectos estratégicos do Fondo de Cooperación Local. Dos 20 proxectos que o ano pasado na convocatoria de proxectos estratégicos resultou beneficiario, recordar que se presentaron preto de 90 propostas de distintos ayuntamentos e só 20 foron beneficiados desta axuda, non? O ano anterior tamén foran outros 20 e pico e este ano estamos a piques de resolver a terceira convocatoria, que aumentamos o orzamento dada a demanda que existía por parte dos concellos e esperamos resolveros durante estas semanas ter xa a resolución definitiva. Para que se ir adiante, pois como falamos no seu momento, tratábase de un proxecto estratégico que fose de incidencia supramunicipal, é dicir, algo que para o Concello supuxera unha aposta importante, que quixeran trasladar tamén a aposta que facía o propio Concello, neste caso polo eido deportivo, e eu creo que queda demostrado con estas instalacións. O resto será asumido polo Concello do Porto do Son grazas ao préstamo sen xuros concedido polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. A obra, que estará rematada a finais de ano, é a primeira fase dun ambicioso proxecto que permitirá agrupar toda a actividade deportiva municipal na Tarela, dando resposta ao incremento da demanda con cada vez máis usuarios. Esta é a primeira fase do futuro complexo deportivo da Tarela de Porto do Son. Nós o pabillón polideportivo temos onde está o Colegio Santa Irene e entón tiñemos que facer unha reforma moi grande no pabillón e consideramos que o sitio ideal era aquí, concentrar aquí todo o que é a piscina, o gimnasio, o pabillón polideportivo e incluso estamos pensando en máis cousas, non? Vamos a reformar o pabellón polideportivo do Santa Irene e deixalo solo para o que é o Colegio de Santa Irene. E, como decía, esta é a primeira fase e esperemos que, con fondos propios é moi complicado, pero, empezaremos a chamar as portas porque eu considero que o seguinte paso é o pabellón polideportivo. Pontevedra incorpora máis de 12,6 millóns de euros aos orzamentos do 2026. Esta mañá o Pleno da Corporación deu luz verde á modificación de crédito acordada entre BNG e Partido Socialista. Foron estas dúas formacións as que votaron a favor. O PP optou pola abstención. Unha modificación conxunta de ambos grupos políticos. E podemos destacar da mesma que é altamente investidora e aposta de maneira firme e contundente pola promoción da nosa cidade, do noso concello, tanto a través da cultura como do deporte. Que xurden do acordo, que xurden do consenso e de algo tan escaso na política nacional actual, pero que creo que hai que poñer en valor nesta cidade, que é o diálogo entre formacións políticas, o acordo e a vontade de facer por riba das maiorías absolutas que non existen, gobernable unha cidade e de ter representantes políticos que escoitan aos veciños e veciñas, que poñen cartos, non só palabras, para solucionar os seus problemas e que, en definitiva, transforman en feitos as demandas que ao longo do ano traemos este pleno. Un pleno en el mes de agosto para hacer una modificación de crédito de un montón de temas que ya deberían estar previstos en los presupuestos del año pasado, por lo menos la gran mayoría. Por lo tanto, lo que estamos viendo es que este gobierno, el gobierno de Lores, funciona a base de improvisación. Desde el Partido Popular hay partidas que nos parecen positivas, hay partidas que sinceramente votaríamos a favor sin ningún tipo de problemas, pero entendemos que al misturar, mezclar, utilicen la palabra que quieran, unas cosas con las otras, solo nos deja la salida digna de la abstención. Deste xeito, as contas municipais para este 2026, que inicialmente eran de case 104 millóns de euros, superan os 154 millóns. Case o 50% dos fondos mobilizados dedicarase a investimentos, acadando os 6 millóns de euros. Entre as actuacións destaca a adquisición de terreos por máis de 2,6 millóns, o saneamento do Gafos orzamentado en 752.000 euros, o terzo municipal correspondiente á mellora e drenaxe do campo de fútbol de Pasarón por 563.000 euros, as obras do Teatro Principal por 552.000 ou os 491.000 que se destinarán a renovación e canalización da Rúa do Santo. Esta modificación financiase co remanente líquido de tesourería que, descontando estes 12,6 millóns de euros, conservará aínda 12,8 millóns.
A Deputación de Pontevedra aprobou hoxe máis de 550.000 euros do Plan Máis Provincia para novos investimentos en Meaño, Pontecesures, Sanxenxo e Valga. O Concello valgués destinará preto de 250.000 euros do plan ao seu programa de asfaltado de estradas municipais nas parroquias de Setecoros e Valga. Pola súa parte, o Concello de Sanxenxo afrontará a mellora da accesibilidade da Praza Manuel Cortés de Borbóns, cunha inxección de preto de 160.000 euros. Meaño dedicará unha chega de preto de 80.000 euros o ensanche e mellora da capa de rodadura de 2 vías, a pista de acceso a Dadín en Dena e o camiño en Freixeiro, en Lores. Por último, Pontecesures recibirá máis de 70.000 euros pro acondicionamento da plataforma e a humanización da rúa Carles. Unha vez máis, avanzamos no reparto dos 85 millóns de euros que están contemplados no Plan Máis Provincia, que é unha peza clave para que este extraordinario territorio, estes 61 concellos, sigan mellorando e se poidan prestar servicios públicos de calidade e con total autonomía para que os concellos poidan priorizar aquelas necesidades que considera que son tales e darlle solución aos veciños e ás veciñas. Tempo para publicidade, non marchen. En Vilagarcía, a Praza da Segunda República xa colle unha ampla representación do comercio local da vila. Está en marcha a Feira de Oportunidades de Zona Aberta, unha cita que cumpre 20 anos de vida apostando polos mellores descontos en todo tipo de produtos. Hai dende textil a calzado, pasando por decoración e mesmo ópticas. Todo con descontos que poden acadar ata o 50%. Este ano participan 17 expositores que manterán os seus stands abertos ata mañá sábado. O horario de 10:30 da mañá a 2:30 e de 6:30 da tarde a 10:30 da noite. Pois acabamos de inaugurar a Expo Oferta na súa edición número 20, que é unha edición moi especial. Aquí hai 17 expositores con unhas grandes ofertas. A verdade, ten uns costos moi interesantes, moitísimo material, así que convidamos a todos os visitantes, os vilagarciáns, a toda a xente que moita durante estes días xa previos ás festas que está por Vilagarcía, a que veñan aquí, a que busquen, seguro que atoparán algunha ganga interesante, hai un pouquiño de todo, complementos, roupa, calzado, encontrarán seguro que é algo que lles encaixe. Esta mañá tamén se inauguraba en Ribeira unha nova edición da Feira de Oportunidades Viamare Stock. Organizada pola Asociación de Empresarios da localidade en colaboración co Concello, a feira prolongarase durante toda a fin de semana nunha carpa instalada para a ocasión na Avenida do Malecón. Na presente edición participan un total de 22 comercios que ofrecen aos visitantes unha ampla gama de produtos con importantes descontos. A principal novidade deste ano é que o recinto pechará os medios días entre as 3 e as 5 da tarde, sendo o horario de apertura os 3 días ata as 10 da noite. A feira consolídase un ano máis como unha iniciativa que impulsa o comercio local e dinamiza a economía da vila, converténdose nun punto de encontro para a veciñanza e visitantes, fomentando as compras de proximidade e poñendo en valor o tecido comercial do municipio. A cita conta tamén co cofinanciamento da Xunta de Galicia a través de Comercio Galego. O comercio local de Pontevedra prepárase para a gran final das series mundiais de triatlón que a cidade acollerá a finais de setembro. Faino co Gran Triatlón do Comercio, unha iniciativa que se desenvolverá entre 11 e o 14 de agosto. Trátase dunha campaña de dinamización cultural e turística deseñada para atraer visitantes aos comercios tradicionais e independentes do casco antigo. A actividade totalmente gratuita consiste nun circuito urbano de orientación a pé tipo xincana. Os participantes deberán recoller o seu pasaporte de triatleta no posto de información da Feira do Mel na Rúa Serra e visitar os comercios adheridos á campaña. O percorrido divídese en 3 sectores, o de natación, o de ciclismo e o de carreira a pé. Cada establecemento contará cun código QR único. O escanealo cos seus teléfonos móviles, os usuarios descubrirán datos históricos sobre a cidade ou anécdotas relacionadas co triatlón. Para validar o pasaporte deberán anotar a palabra
clave de cada establecemento. Para fomentar o comercio local, as persoas interesadas deberán presentar un ticket de compra de calquera comercio do centro histórico da cidade. Quen complete a metade da cuadrícula, 15 casiñas, recibirá unha bolsa promocional oficial da Asociación Zona Monumental. Quen complete as 30 casiñas do pasaporte recibirá, ademais da bolsa, un doce especial como obsequio. Paralelamente, a zona da Feira do Mel, na Rúa Serra, acollerá 2 obradoiros creativos de artesanía de balde. Estas actividades están abertas tanto a adultos como a familias. Non requiren inscripción previa e están programadas para 2 datas diferentes. O martes 11 de agosto de 12 da mañá a 1:30 e venres 14 de agosto de 11 da mañá a 12:30. Os obradoiros titúlanse Deseña a túa medalla de campeón e crea o teu chaveiro con técnica de decoupage. Feliz vendo como o deporte tamén é un recurso económico para a cidade. E máis feliz estou aínda de que moitísimas entidades e institucións xa recoñezan as series mundiais que se van a celebrar a finais de setembro na nosa cidade de novo, con un evento referencia no que cada vez máis xente quere estar e no que cada vez se aposta por novas sinerxias, non, para falar da importancia do comercio local. Lo que vamos a hacer son preliminares para crear, digamos, una cuna donde se va a desarrollar, pues eso, estos mundiales. Lo que vamos a hacer es que los días entre el 11 y 14, coincidiendo con a Feira do Mel, que vamos a mezclar a Feira do Mel, el triatlón y promoción de la zona monumental y promoción del comercio de la zona monumental. Esta mañá abría as súas portas o Mercado Castrexo de Boiro. A Rúa Peonil albergará durante toda a fin de semana máis de medio cento de postos de artesanía, gastronomía e produtos variados que atraen ata a vila centos de visitantes. Xa son máis de 10 os anos nos que o Concello de Boiro aposta polo Mercado Castrexo para aumentar a oferta de lecer para veciños e visitantes. Un total de 52 postos encherán a Rúa Peonil de artesanía, con produtos gastronómicos, de bisutería, beleza ou decoración. Haberá, ademais, animación de rúa, así como espectáculos e obradoiros infantís. Levamos máis de 10 anos con esta feira, que ademais é algo motivador non solamente de maneira turística para visitar o noso pobo, sino que é un motor económico, porque gracias que está a feira, pois tamén a hostelería, o comercio se beneficia destas visitas que fan durante este fin de semana. Sabemos que é un atractivo moi importante porque levamos xa, como digo, máis de 10 anos e hai sempre, a pesar de que hai moitísimas festas na contorna, hai moitísima xente que se acerca a ver a feira castrexa, non solamente polos puestos, sino por esa actividade que tamén hai infantil, esas actividades que hai pensadas para nenos que empezarán hoxe pola tarde. Dende o Concello animan a veciños e visitantes a chegarse a esta feira que se desenvolverá ata a noitiña do domingo para gozar do mercado e dos numerosos atractivos que ofrece Boiro durante o verán. A feira castrexa está ligada xa a Boiro, está ligada ao seu verán, está ligado ás actividades que o Concello colabora para poñer a disposición primeiro da veciñanza, non, para que poda disfrutar do seu pobo sin ter que desplazarse a outro lugar, e por añadidura tamén a xente que nos visita non só no noso concello, sino, como dicía a miña compañera, en toda a comarca, bueno, pois que poidan disfrutar, non. Boiro este fin de semana ten o Boviño Fest o sábado, ten un torneo de golf a nivel nacional en Moimenta, que tamén estará durante todo, para categorías inferiores, estará durante todo o fin de semana, o sea que esta Rúa Peonil estará ateigada, e vamos a facer bo aquel dito que decían de que Boiro ten moito ambiente, pois este fin de semana Boiro vai a ter moito ambiente. Rianxo acollerá un verán máis o Festival Titiriberia de Monicreques. A cita presentada esta mañá desenvolverase do 18 ao 23 deste mes de agosto. Nesta edición, o festival incluirá unha trintena de actividades entre representacións teatrais, exposicións, accións formativas e encontros ao redor da arte dos monicreques. O festival, organizado pola Asociación Morreu o Demo, consolídase como unha das principais citas do Teatro de Monicreques en Galicia, reunindo nesta edición compañías procedentes de Galicia, Portugal, Aragón, Andalucía, Cataluña, Euskadi e Castela e León. Ademais do Concello, colaboran na organización a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, esta última o abeiro das subvencións para festivais profesionais de artes escénicas.
Falámoslles agora de golf. Esta mañá presentábase nas instalacións de Barbanza Golf en Macenda a 12ª edición do torneo con Galsa, que terá lugar a fin de semana do 22 ao 24 deste mes de agosto. Na cita deportiva xa consolidada no calendario galego prevese unha participación dun 100 de xogadores. Esta mañá presentábase nas instalacións do Barbanza Golf en Macenda a 12ª edición do torneo con Galsa, que se desenvolverá do 22 ao 24 deste mes de agosto. A cita xa é un referente a nivel galego e unha das probas máis antigas das que organiza o club. Prevese unha participación próxima ao 100 de xogadores que competirán nas modalidades Scratch e Handicap nas categorías Senior, Feminina e Junior. Un ano máis o torneo conta co patrocinio da firma Con Galsa, que segue coa súa aposta polo deporte a nivel xeral e o golf en particular. Desde Con Galsa estamos encantados de estar hoy en Barbanza Golf visitando el campo para presentar el torneo de golf con Galsa, que ya llega a la edición número 12, si no recuerdo mal. Entonces, bueno, estamos felices de seguir apoyando esta iniciativa. Nuestra colaboración con el club ya viene desde hace muchos años, 14 desde que se fundó, y nuestra idea pues es animar a todo el mundo a que se inscriba, a disfrutar del ambiente que va a haber en este campo en 15 días. Hoy en concreto también hay un ambientazo, están celebrando un campeonato de España y es unas instalaciones espectaculares, y nada, desde Con Galsa seguimos apoyando el deporte y sus valores y la convivencia, ¿no? Y el ambiente familiar que se respira en este club. Desde el club todo el equipo está encantado de que una empresa referente en el sector siga apoyando al deporte, en concreto a nosotros. Es la 12ª edición desde que aterrizamos aquí y nada, esperamos un año más poder estar a la altura y súper contentos de tenerlo siempre el torneo con Galsa, ¿no? Es un torneo referente del club, uno de los torneos que más participación tiene durante todo el año. As inscripcións seguen abertas, podéndose realizar a través do correo electrónico barbanzagolf@gmail.com, na páxina web www.golfdirecto.com ou directamente nas propias instalacións do Club Barbanza Golf, en Macenda. Rematamos o informativo de hoxe visitando a exposición que acolle dende hai uns días o Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira. Trátase da mostra Mulleres do artista local Yonchu Argibay. A exposición mestura pintura e escultura e son un total de 18 obras pictóricas, 11 acuarelas e 7 óleos e 19 tallas realizadas en diferentes materiais. A mostra, que se enmarca na programación da Fiestra da Cultura, poderá visitarse até o 5 de setembro. Quedan coas imaxes desta mostra Mulleres. As novas do día volve o vindeiro luns. Que pasen unha feliz fin de semana.